sempre está rodeado de... Mais ou menos cando levado ese tempo, pero xa non fai falta que se entende. No, porque como non está contigo. Parece que estamos chuchados. Xa nos quedamos. Vale. Estamos todos aí na quedada. Nada. Esa é a realidade. Por lo tanto, dende os servicios sociais comunitarios o que vemos é que a renta de integración social non sirve para o que está pensada, non sirve para o que foi, digamos, artellado. Digamos que, según a Axencia Tributaria, os datos que nos dá é que 154.000 persoas
hai 154.000 persoas que ingresaron menos de 3.000 euros ao ano, é dicir, 250 euros ao mes no ano 2016 en Galicia. É dicir, é unha cantidade bastante importante de persoas. Se eu vos digo que simplemente a Risga nese mismo ano tuvo 10.761 beneficiarios, xa nos dá a imaxe do que está a pasar, que basicamente hai unha necesidade moi ampla e o número de beneficiarios que deses 154 non estarían incluídos os 10.761 porque se perciben a Risga teñen máis de 250 euros ao mes nas súas declaracións. Entón, con estes datos vemos un pouco, aunque encaixa máis matices e que os datos non son directamente trasladables, sí que se ve un pouco como está a situación. Pero isto cando veixamos a realidade, é dicir, porque estes son datos macro ou son datos estadísticos que nos dan, nos sitúan, nos dan unhas pinceladas. Pero cando veixamos a traballar con persoas, a ver cales son estas persoas que se quedan fora, a situación é realmente complicada e un pouco dantesca. O ano pasado, pero foi menos dun ano, foi 9 meses, tuvemos unha entrevista co director xeral de Inclusión Social e optamos directamente por plantearle un número determinado de casos. 3 casos que nos últimos meses foran rexeitada a prestación de risa ou concedida de xeito simbólico, é dicir, 50 euros ao mes. Entón, plantexamos 3 casos que eu quero vos comentar. Unha persoa con unha enfermedade mental, unha muller nova con enfermedade mental, sin ningún tipo de ingresos, nese momento embarazada, se lle denega a Risga porque o ano anterior había liquidado unha sociedade de gananciales co seu ex e lle fixeran un ingreso, creo que de uns miles de euros. Nada exagerado. Cal foi o problema? Que esa persona evidentemente non ten as capacidades de administrar de xeito totalmente racional esa cantidad económica. Tampouco é que coller aí os tirados, simplemente levou unha vida que levaríamos calquera, é dicir, gastando 1.000, 1.200 euros, 1.500 euros ao mes, que é máis ou menos como vivimos todos. Pero esta persona non tiña eses ingresos. Bueno, pois, foi rexeitada a Risga a pesar de levar meses sin nada. Que significaba rexeitarle a Risga a unha persona sin ningún tipo de ingresos, embarazada, sin apoio familiar e con unha enfermedade mental? Pois directamente desgraciada e a rúa pasear. É dicir, ese era o camiño. Bueno, pois, unha renta de integración social non é que se integre, é que ni siquiera evita o risco de desintegración, porque estamos unha persona que está acollida socialmente con pinzas, é dicir, apoyada, que se está intentando manter os servicios sociais apoyando as súas capacidades, reforzando. Se ti non ten ni un mínimo para vivir, para comer, é dicir, logo nos asustamos de que esa xente que leve internos na rúa. É que a xente que acaba na rúa naceu deste tipo de situacións, a maior parte. Plantexamos de outro caso máis. Unha nai de 19 anos con un bebé, unha muller de 19 anos que era nai de 2 nenos, un bebé de 4 meses, 5 meses e un bebé, pero bueno, de ano e medio, sin parella. Bueno, pois rexeitase a Risga porque pertenecía a unha unidade familiar incumplidora. Que significa isto? Que o pai desta rapaza tuvera un Risga anterior e que incumplira o proxecto de integración, o proxecto de inserción. Ese incumplimento parece que será máis malicioso, porque era unha cosa que non entendías. É dicir, a ver, a situación é esta: unha rapaza de 19 anos con 2 nenos. Non hai máis que buscar. Bueno, pois, esa Risga foi rexeitada tamén. Por certo, o incumprimento do pai dos pais era un incumprimento que, se o vamos a mirar, basicamente tiñan a obriga de alugar unha vivenda e non foron capaces de alugar en tempo e forma porque pertenecen a unha etnia que non te encontra facilmente
Por último, unha familia bastante numerosa de 6 membros se rexeita a prestación porque teñen unha neta acollida, entón hai un subsidio para acollimento dese menor. Entón determinan que hai unha renta que implica que temos ingresos esa familia. Entón, rexeita xeral. É dicir, o que a propia administración dá para compensar os gastos de unha persona, dunha nena, o complemento, digamos que a aportación por acollemento basicamente está pensada para que os gastos dese menor acollido non soporte a vida familiar. Bueno, pois o análisis é que con esos gastos con a persona viven 6 e tan anchos. Estes casos, vos digo, foron falados co director xeral e ca subdirectora e nos entendían que era unha barbaridade, pero entenderon que era unha barbaridade, pero non, es que a resolución estaba ben feita. As resolucións de Risga son para sacar unha foto e publicalas no periódico. Es que eu de verdade non sei como teñen a tanta jeta de escribir o que escriben nas resolucións de Risga, porque a veces risque porque sae unha cousa que dice. Despois vos comento unha porque era impresionante. Bueno, pues toda esta xente se quedou sin unha renta de integración social de Galicia. Entón, para que sirve unha renta de integración social de Galicia? Porque si estes casos que vos estou dicindo non entran, pues claro, así temos no Concello de Teo cantos estamos, entre 15 e 20 varían un pouco, pero máis ou menos. Bueno, os atrancos que ademais de todo isto existe son o tempo de espera. Nos chegamos a ter un ano de tempo de espera, 11 meses concretamente, agora baixaron a 6. Pero siguen sendo 6 meses, é dicir, alguén que non ten ningún tipo de ingresos, e como vos digo, como vistes, ningún tipo de ingresos, tárdase 6 meses en contestar a unha renta de integración social. E eu penso que a libranza tarda aínda outro mes ou mes e pico máis. É dicir, mantemos sin ningún tipo de ingresos a persoas, a unidades familiares, durante meses. Que pasa? Que evidentemente non é que tarden 6 meses, é que ao cabo de 2 meses piden un papel. Ou cando pasan xa 2 meses do último papel piden outro. A veces documentos absolutamente inútiles que non entendes, pero evitan que cabe o expediente. Básicamente, estamos xogando, pero estamos xogando con xente, estamos xogando o rato de gatos, e a ver, ademais de xogar con xente, tamén xogamos profesionais, porque alguén, é dicir, confeccionar un expediente de risco é complicado, se o queres facer ben. É dicir, ti tens que valorar unha amplitud de cousas tan inmensa que tens que pedirlle ou axudarte a conseguir ás persoas esa documentación. Tens que facer un proxecto de integración social que sea creíble, adaptado e que poida ser lóxico. Pero que ademais, logo, que pasas os seguintes 6 meses recibindo as persoas porque veñen a decir que lles falta un papel, que tens que volver a axudar e facer un papel. Son citas, son tempos, son acompañamentos, son cabreros. Cando xa pasa eso, outro papel máis. Entón, así estamos indefinidamente. Mientras tanto, estamos falando de xente que non ten recursos. A dificultade da tramitación, é o que vos estaba un pouco de decir. A carga de traballo que se les mete as traballadoras sociais, e os traballadores sociais que somos minoría, pero tamén existimos. É impresionante, porque se carga dunha tramitación totalmente lenta, se fan expedientes, hai veces os expedientes parece que hai que coller carretas para leválos, porque é unha cousa que non ten nome. E logo, que crea unha tensión, é dicir, crea unha tensión nos profesionais, porque tamén crea unha frustración de que non podes sacar iso adiante. É dicir, aparte, ti, cando estás traballando, e eu falo do Concello de Teo, que para unha población de 19.000 habitantes hai 2 UTS e hai 3 traballadoras sociais, pero unha coordinadora, e non damos feito, e teóricamente estamos por riba
sin nivel, é dicir, pois nos acaban de conceder a cuarta. Este ano sale outra plaza porque está na cuarta, pero o nivel de volumen de tramitación é absolutamente abraiante. Non hai semanas que alguén non traballe pola tarde, é dicir, tamén hai educadora familiar que non traballa pola tarde, pero, é dicir, pero hai veces que a presión sobre os profesionais é moi forte, sobre todo, e cando tes que escoller, é dicir, tes que priorizar unha situación sobre outras, e priorizas o urxente, é moi importante, pero a mellor situacións que tens que estar traballando a nivel preventivo se che pasan porque estás facendo expedientes de risga. Bueno, a falta de personal xa sabemos que desde o ano 2000, creo que 10, prácticamente os cadros de persoal están congelados, moi poucos que suben, moi poucos concellos que o traballo multiplicouse por 5, é dicir, desde que eu estou na concellería que no 2011, o traballo de tramitación, de documentación, sobre todo, bueno, a lei de dependencia aumentou moitísimo a presión de traballo sobre os traballadores sociais de servicios comunitarios, porque teñen que tramitar. Entón, é unha presión aumenta moitísimo a carga de traballo. Pero a realidade é que contamos con cadros de personal moi estresados, a veces con situacións de agobio, de que non dá salido, de que non dá sacado temas. Temos o caso de Vigo, que o magnífico alcalde Abel Caballero presumiu de que a unha usuaria atendera un ano 16 traballadores sociais, que non entendía que eso era unha barbaridade, sino que entendía que bien, que parecía que 16 traballadores estaban atendendo a unha persona. Non. A esa persona na súa UTS tuvo 16 profesionais ao longo dun ano, e conocendo as traballadores sociais de Vigo, entendo porque a presión que teñen é brutal. E logo temos un problema que é un atranco gravísimo, que é a falta de criterio profesional en que está valorando. Desde hai uns anos se suprimiron nas unidades de valoración, nas delegacións provinciais, toda esta documentación vai á delegación, e había uns técnicos que valoraban eses expedientes e elaboraban a resposta afirmativa positiva ou facían algún tipo de anotación. Que pasa? Que desde fai creo que 4 ou 5 anos, se non recordo mal, non son traballadores sociais que fai esta valoración, sino son administrativos. É como se eu me poña a interpretar un informe médico. Non teño criterio profesional para facelo, punto. Entón, por moito que a traballadora social faga un informe social, faga un bo traballo justificando a necesidade desa prestación, justificando as necesidades, caen saco roto. É dicir, hai un administrativo, eu creo que por iso nos contestan dese xeito, porque as contestacións, polo menos da delegación de Coruña, son para, de verdade, é dicir, que hai veces que son de coña. No resto das delegacións pasa o mismo, é dicir, que está valorando todos estes expedientes son administrativos e carecen un criterio técnico. Entón, o importante que ten unha renda deste tipo é sempre deixar aberto o criterio técnico. É dicir, o que vos falaba antes do primeiro caso. Se alguén tuvo un ingreso de 5.000 euros, pero hai unha enfermedade mental, e neste momento ten unha situación personal determinada e hai unha falta de recursos, ten que haber a posibilidade de que un técnico valore esa situación e poida sobrepasar o regulamento. Porque senón as persoas non son compartimentos estancos, non podemos decir hasta 2.000 hasta 250 euros sí e con 251 non. Porque a mellor ali con 251 necesito máis, a necesidade de que o criterio técnico sea tido en conta é fundamental. Bueno, por último, e xa vou rematando, temos un mapa de competencias absolutamente difuso a nivel municipal. Despois da Lei 15 de 2014, a de racionalización do sector público e outras medidas de reforma administrativa, que ten un nome moi bonito, directamente é a primeira
Claro, logo hai unha orden do Ministerio que tamén, de algún xeito, a legitima. As secretarias municipais, que por lo menos as de Teo, con moi boa intención intentan buscar unha lógica, pero neste momento nós estamos en competencias a nivel de servicios sociais. Que implica iso? Que só podemos atender os casos de urxencia, teóricamente. Eso, como se quedou no limbo, teóricamente seguimos todos facendo o mismo como se eso non existise. Pero, a hora de poder, digamos, apoiar este sistema ou ir un pouco máis alá das emergencias, nos encontramos con que directamente os concellos de 20.000 habitantes non temos esa competencia. Entón, pois vamos a estar sempre dependendo de que a secretaria municipal o entenda máis, o entenda menos, te leves mellor con ela, te levas un bombón o días do cumpleaños ou non, pois todo eso vai influir en algo como isto, e iso non ten sentido ningún. O que vos decía de como se soluciona isto con emergencias sociais. Nos, creo que a única partida do Concello que coñezo que se multiplicou por 5 e cada ano desborda. Porque, evidentemente, todos estes casos que vos contei antes foron sostidos durante meses con emergencias. Emergencias para pago de vivenda, emergencias para pago de enerxía eléctrica, bonos de alimentos. Claro, porque es que non hai outra, é dicir, non hai outra alternativa. Entón, os concellos, nin temos cartos, nin temos competencia. Entón, podemos tapar, pero isto hai un momento que é inviable. E quen tenga competencia e temos cartos é a Xunta de Galicia. Entón, isto vale un pouco de introducción para a reforma da Risga. Isto é o que temos neste momento. E é como estamos. Calquera cousa que millore isto é que non podemos, eu non estou que a renta básica que se está aí leva, que falamos no traballo moitas veces de renta básica, e eu ideolóxicamente teño bastante claro que a renta básica é a opción, pero non podemos esperar, non podemos chegar a ter un consenso político que nos leve aí, é dicir, algo hai que facer no medio, porque senón non chegamos, independentemente que ese sea o objetivo que teño perfectamente claro. Pero ahora mismo é prioritario promover algún tipo de traballo que faga que esta ferramenta seña efectiva. Hola, buenos días. Yo me llamo Beatriz Leal, no soy la que figura en el programa, que figuraba mi compañera María José. Vimos la plataforma Consenso, que é unha plataforma precisamente de traballadoras sociais, traballadoras e traballadores sociais, é unha plataforma profesional pola profesionalización dos servicios sociais. Parece que no social cabe todo, ninguén se mete a facer un informe médico, pero todo o mundo fai diagnósticos, valoraciones sociales e intervencións sociais. Entón, eu penso que o máximo problema da Risga é que tanto na súa elaboración como na súa resolución que manda non son traballadores sociais, nin siquiera participan, sino que son políticos que non teñen en conta todas estas cuestións que acabamos de falar. Senón eu penso que estaríamos noutra situación. Empezo, aunque non tiña pensado, con a cousa que dixo el, que estamos totalmente de acordo todo o mundo, de que non se pode cargar os concellos que non teñen esa competencia por unha deixación de funcións da administración autonómica. Garantir unha prestación social básica corresponde á comunidade autónoma. No Concello de Coruña, que é onde traballo eu, somos 250.000 habitantes, non 19.000, e dende logo o ratio, eu teño aproximadamente un ratio de 40.000 persoas, con moita inmigración, o sea, no Concello estamos totalmente desbordadas. Estamos ademais nunha situación de crise económica que evidentemente hai que ter en conta, onde multiplicamos sempre nos servicios sociais, eu levo 17 anos, sempre houve moito traballo, porque hai moitísimo traballo de prevención que hai que facer, de detección de necesidades, eso é, sempre houve moito traballo. Pero neste momento que se está a facer, trasládase, prevención non se fai, é que é inviable, non se fai. Por moitas horas que de aliques fora do teu da tua xornada laboral, que todo o mundo aplicamos moito
moito tempo fora da nosa xornada en diálogo. Dedícalle tempo para finalizar tramitacións, completar expedientes, porque a xente está esperando para comer. Todo hai moita demora. Entón, é moi importante eso, exixir á administración autonómica que faga, que cumpra a súa función. Non pode estar en entidades do terceiro sector, nem pode estar nos concellos. Iso é a valoración que temos desde a plataforma do sexo, e por iso precisamente constituimos esta plataforma entre profesionais para intentar reivindicar e facer valoracións e análisis da situación actual. Vale? A que figuraba no programa é unha compañera que está comigo dentro do proceso no grupo de risga. Temos un grupo especificamente dedicado pois a valoración da risga, da súa evolución e todo isto. Quisemos que ela estivera aquí, pero non puido ser por temas persoais moi imprevistos e moi graves, pero quisemos que ela fora a nosa representante porque ela era a traballadora social da unidade tramitadora da risga da Xefatura Territorial de Coruña. Entón, empezo a miña exposición pois contextualizando un pouco o tema, non? Para que saibamos a diferencia entre o modelo actual, que agora o modelo actual non era válido, pero realmente foi válido durante moitísimos anos. No ano 1991 creáse a primeira lei de inclusión social de Galicia. Aquí figuraba como unha prestación básica para garantir os recursos, vinculado sempre a un proxecto de intervención que o diseñaban conjuntamente a persoa coa súa traballadora ou traballadora social de referencia, e estaba destinado exclusivamente a colectivos en exclusión social. Nese momento, para elaborar esa lei, tivemos en conta os traballadores sociais dos concellos, tivemos en conta traballadores sociais das xefaturas territoriais, hubo moitas reunións políticas, técnicas, e de aí surgiu unha lei de consenso que foi a lei do 91. Posteriormente á aprobación desta lei, houve moita formación aos profesionais que iban a traballar coa prestación para explicarlle como se iba a ir desenvolvendo. 2013. Había tempo que os profesionais estábamos dicindo que esta lei quedabase moi curta, que había que ir adaptando as novas realidades. Coa situación da crise e dos recortes realizados noutros ámbitos, era moi necesario ir adaptando. Atopábamos con moitísimas realidades novas de xente que non estaba en exclusión social, pero sí en risco de exclusión social. Xente igual con traballos precarios, pero que non alcanzaban a ter uns ingresos de subsistencia, xente que tiña certo apoio familiar, pero de repente tanto tempo non se pode manter un apoio familiar, xente con formación universitaria, perfis totalmente novos, xente con hipotecas que no seu momento habían accedido a súa vivenda e quedaban excluídas na anterior lei que tuvo su contexto e estivo moi ben. Bueno, pois se empezou a traballar neste sentido para reformular a lei. O que nos atopamos é que había moitas propostas, había un modelo de lei, segundo nos comentan un montón de compañeras da plataforma, que había xa un borrador. Cal foi o problema? Cambia o goberno e de repente se aprobase unha lei sen consenso, sen ter en conta as propostas xa aportadas, sen ter un tempo de alegacións, como temos agora co decreto. Entón, nos atopamos con entrada masiva de solicitudes sen reforzar as xefaturas territoriais, nova adaptación desa nova normativa a toda a situación que estábamos vivendo desde nos concellos, e ademais atopamos cunha lei totalmente interpretable, con cuestións moi inespecíficas, moi abertas, con continuos cambios nas xefaturas territoriais, con continuos cambios de persoal que iba a valorar esas resolucións, sin formación para os profesionais. Dicía ele antes que 11 meses de demora moitas veces. O primeiro ano, esta lei aprobouse, como agora o borrador sai, aprobouse para a entrada en vigor o 1 de xaneiro do 2014. O sea, foi algo nas vacacións de Nadal. Incorporámonos con este modelo que non reunía requisitos, pedindo explicacións continuamente á Xunta. Eu agora falo desde a postura dos servicios comunitarios básicos. Na Xunta, nin os profesionais da Xunta sabían a resposta porque non tiñan formación. A eles non os formaron, a nós non formaron, unha lei aberta, non se sabía nada de nada.
cambiaron o modelo, tiñamos que hacer un modelo de informe social e de repente nos impuseron outro modelo que ni sequera estaba aprobado normativamente, que eran 34 follas, son 34 follas de informe. Figuradevos as entrevistas que temos que facer e o tempo de tramitación para completar ese expediente. Negámonos a ese informe e non o conseguíamos perxudicar o usuario, porque se non o facíamos non lo volvían a repetir. Entón, al final, tens que pasar polo alto porque está perxudicando a xente que non ten ingresos. É un círculo un pouco difícil. Que faz? O faz así, perxudicando con todo o que pides, non os faz, e al final entramos polo aro e acabamos todos, menos Vigo, que foi a única xefatura territorial que contaba na súa xefatura con traballadoras sociais. Sí que quero ler un párrafo íntegro que redactou a miña compañera María Xosé, que é especificamente o que pasou, xa digo, na xefatura territorial de Coruña, que é unha xefatura importantísima porque xunto coa de Pontevedra son, vamos, a que levan a meirande porcentaxe de casos de toda Galicia. Ela escribe exactamente, bueno, lo que acabo de dicir, que a nova lei presentaba serias deficiencias e non se fixeron propostas consensuadas cos responsables nin nos servicios centrais, e aprobase esta lei. Entón, a súa experiencia foi: nos meses seguintes ni se podía resolver ni se recibían respostas. O que os dicía, empezouse o 1 de xaneiro de 2014. Todas as anteriores solicitudes quedaron en saco roto, pedíndonos un novo informe social cando habían entrado antes. E as novas, como non se sabían resolver, eu tiven 14 meses de espera, non nunha, en varias listas. 14 meses de espera con desafizamentos por medio, con menores. Foi realmente o ano 2014 foi o peor ano de traballo que recordo, non de traballo de que tengo que tramitar, senón do propio mal que o pasas como profesional vindo cada día que non podes cambiar unha situación. Entón, nos refuxiábamos nas traballadoras sociais da UTA, tendes que facer algo, fixemos escritos consensuados todos coas traballadoras sociais da UTA, fixemos acordo entre nós informalmente para resolver positivamente concesións. Isto foi o que pasou en casa. Nos meses seguintes ni se podía resolver ni se recibían respostas. Non había un decreto que desenvolvese a lei e algunhas cuestións eran totalmente inespecíficas e interpretábase. Fixéronse continuos cambios nas xefaturas de servicio, das seccións e territoriais. As ordes internas funcionábamos en base a ordes internas, que eran sempre en presuizo das persoas solicitantes. Sempre se buscaba o persuicio para tomar a decisión, cando unha decisión era controvertida, sempre se buscaba o persuicio. Moitas veces as circulares internas eran contrarias á norma, nalgún caso tamén ao criterio técnico, o que provocou cuestiones totalmente difíciles incluso no ámbito meramente laboral, e que desembocaron sempre baso o noso prisma, eso que escribe ela, en unha total descenificación da UTA. Se os profesionais que están aí non son traballadores sociais que non controlan nin os valores, nin as valoracións, nin a normativa, nin teñen unha formación técnica, dificilmente poden rebatir unha circular interna. Entón, as circulares internas eran totalmente contrarias. En contra da nosa vontade e sen explicación, as dúas únicas persoas tituladas en traballo social coas que contaba a unidade técnico-administrativa e que valoraban, xusto 6 meses despois da aprobación da lei, cesáronse e destináronse a postos no que non había previamente traballador social, a postos de técnico medio, non de traballador social. Foi un cese totalmente para poder facer, porque o único que nos ia salvando aos concellos de Coruña era que as nosas compañeras da xefatura territorial aliábanse con nós. Cando había unha situación, nosotros reclamábamos, elas aliábanse e iban en contra das circulares internas, facían escritos conforme implicaron a asesoría jurídica de Santiago. Entón, iso era molesto. Cesáronlas directamente. Cesáronlas e trouxeron auxiliares administrativos, e iso podese facerse, que eso nos recibimos moitas veces, que se fixeran explicacións a xefatura territorial de Coruña das titulacións das persoas, porque non estamos a falar de que eu quera que señan traballadoras sociales porque eu sou traballadora social, eu quero que señan traballadoras sociais porque quero que se valore adaptadamente coa lei
que se fai un informe social de 34 follas, o valor é unha traballadora social, porque iso é o que realmente va a garantir a ciudadanía os seus dereitos e as súas prestacións sociais. Entón, isto foi o que pasou un pouco na Xefatura Territorial de Coruña e que foi expandindo-se. Desde a plataforma Proceso e desde moitos concellos, tamén eu como traballadora social de concello con outras compañeras, fixemos alegacións á lei. Das cousas, eu non quero facer un análisis pormenorizado, pero das cousas máis chamativas e que quero falar. Sale do 2013 parte que as persoas con empleo precario parcial ou discontinuo están excluídos da prestación. Só poden acceder á risca ás persoas en situación de desempleo. Que xenera isto? Que a veces veñe unha empregada de fogar que está en aula cobrando 150 euros e coa boca pequena dixe casi te convén nestes simples descansar un pouco de traballar e tal, que te des de baixa, solicitas a risca e logo si podes traballar. Nós como funcionarios públicos non podemos recomendar iso a xente. O que está provocando esta lei é que indirectamente acabe facendo estas orientacións, porque con 150 euros ninguén vive. Sin embargo, se non estás nunha situación de desemprego, non podes acceder á risca. Outra cosa ao sector, que incluye que a risca non pode ser o xeito de embargo. De embargantes non establecer ningún mecanismo para que realmente non seña o xeito de embargo. Atopamos a veces, sobre todo, coas novas situacións de risca, moitas veces temos riscas de xente autónoma que tiña un bar, que tiña unha situación, un bar ou outro negocio. Pero, bueno, venese varios casos que tiñan bar e que subsistían de ali. E que intentaron, cando veu a crisis, manter o negocio, que se atoparon con deudas como autónomos. Entón, non ten dereito a prestación ni subsidio de desemprego porque son autónomos e cotizaron no régimen de autónomo, tramitamos a risca. Teñen embargo porque tiñan unas débedas na Seguridade Social. Entón, establecese que non pode ser o xeito de embargo, pero primeiro xa embargan e despois de reclamar se devolven o diñeiro. Iso que pasaba, se non ten cartos, estaba 3 meses sen cobrar. Al cabo de 3 meses, outra vez, levantaban o embargo, volvían a embargar. Entón, se non se establece un mecanismo de alguna maneira para que iso sea intocable, vai seguir pasando. Despois, ponse que o límite está en función do cómputo da pensión non contributiva, pero non en ninguna parte se computa en términos anuais, es decir, con 14 pagas, ou en términos mensuais, en 12 pagas. Entón, isto daba cuestiones tan controvertidas como para ver se tiñas dereito, se multiplicaban por 12. E agora da concesión te descontaban por 14. Sempre o que máis se compensaba a autonomía. Desto todo temos un montón de documentación con persoas que nos autorizaron a usar as súas resolucións de risca. Despois, se había dúas prestacións no mesmo domicilio, estaban excluídos. Xa non me meto nos temas de familia, de se conviven varias xeracións, que a anterior lei sí que o permitía, a anterior lei, se tiñas menores a cargo, tú formabas unha unidade de convivencia independentemente que estuveras alosado cos teus pais. Na nova lei, eso era inviable. Tens que constituir un hogar independente. A maiores de que igual na valoración profesional ti dixeras que o feito de que estuveran os avós eran moi bons para a crianza das rapaces, para potenciar a conciliación e para moitas veces o control desas crianzas, porque moitas veces era xente moi nova que tiña rapaces. Bueno, xa non falo dos apoios familiares, aquí nos estamos referindo a dúas persoas que comparten vivenda, que decidieron compartir vivendas en términos vínculo de parentesco, simplemente para forrar gastos. Pois se ti percibes 400 euros a mes, o lógico é que compartes. Pois non, búscate a alguén de PNC ou alguén de subsidio, porque se es como alguén de risca, non podes solicitar a risca. Cómputo de recursos económicos. Bueno, pois computaban, o dixo o meu compañeiro, os acollimentos familiares non remunerados, co cal é totalmente injusto. Xa eu teño un fillo propio e percibo mesmo que eu que teño un fillo que estou acollendo porque é da miña sobrinha, da miña curmá, eu decido acollelo pola mala situación desta persoa. Ou é un familiar todavía máis lonxano. É precisamente porque eu non teño a obriga con ese sobrinho. O estou acollendo porque eu quero, os descontan. Pero máis grave incluso que o acollemento familiar sucede coas libranzas económicas no contorno familiar. Eso é gravísimo. O sea, eu teño casos,
pongo uno moi claro, eu teño dúas familias exactamente iguais en canto a idade, situación de exclusión, drogodependencias dos pais no seu momento, bueno, casos, as dúas familias que vinieron dun entorno moi precario e que agora con a intervención está sendo todo ampliamente positivo. As dúas familias tenen 3 menores a cargo, diferencia, unha con menor a cargo é un gran dependente, un neno cunha parálisis cerebral de 11 anos, gran dependente, que recibe 248 euros ao mes polo cuidado no contorno familiar. A outra familia, os 3 nenos están sans. As dúas familias perceben exactamente o mesmo, porque son preceptoras de risla, pero aún descóntase a dependencia. Co cal non se están tendo en conta para nada os gastos a maiores que ten unha persoa que ten un dependente, que evidentemente son moitísimos gastos a maiores a persoa que ten a un dependente ao seu cargo. Por iso existe esta libranza, non por caridade, sino porque hai unha valoración de que efectivamente os teus gastos van a ser moitísimo maiores. Nos desde procesos xa fixemos reclamación a isto e agora no decreto nos incluíron os acollementos familiares, nos dixeron, tendes razón, os acollementos familiares os descontamos, pero as libranzas, non. O sea, os dependentes siguen sendo os máis excluídos dos excluídos. Vale. Despois, na lei de 2013 pone que tedes... Acabei. Eu digo que antes tamén lle dicía un pouco máis análisis. Bueno, 5 minutos. Un informe social elaborado conforme un modelo que se establecerá regulamentariamente. Tardeu todo moito en establecerse, pero a nos xa desde o principio nos mandaron un modelo de 24 fontes que tiñamos que facelo. Aún non estaba establecido regulamentariamente, pero tiñamos que facelo ou nos devolvíamos os expedientes de risa para non presudicar, entramos polo aro intentando reclamar que ese non podía ser o modelo. Finalmente sacaronse unha orden onde incluyen ese tremendo modelo. E despois os órganos de apoio tramitador incluíron, xa non incluían como na anterior lei que tiña que ser un traballador social como mínimo que estuvera no equipo interdisciplinar das xuntas, sino que simplemente técnicos expertos en prestacións sociais, pero sin especificar unha beca comedor tamén unha prestación social. Non especifican que se va a considerar prestacións sociais. Conclusións, exemplos de que foi unha locura toda esta prestación. O exemplo máis claro é que a lei decía que era tan amplio porque en un plazo máximo de 6 meses iba a salir un decreto que desenrolase todo isto. O decreto está agora en fases de alegacións, acaba de acabar o 19 de xaneiro, 4 anos despois, imaginados a desprotección xurídica dos nosos cidadáns, pero tamén dos profesionais que somos a cara visible e que a xente moitas veces non entende o que lle explicamos. Pero ademais do decreto, conclusións, desprofesionalización total do órgano tramitador, unha intencionalidade clarísima. Eu digoche que esta circular tese facer concorde a isto e as autoridades administrativas tal cual fan eso, que non é para nada, non teño nada en contra, pero quero que me entendades. Tú recibes no teu posto de traballo unha circular e se ti non tes formación non veis máis aló. Di, non, é así, porque é así. Unha nula coordinación interadministración, se les prohibió coordinarse con nosotros, directamente se les prohibió. Tiñamos unha coordinación, esta é unha prestación totalmente coordinada, interadministración, pero totalmente, nosotros valoramos e proponemos e a Xunta resolve, pero é coordinado totalmente, nos coordinábamos continuamente coas tramitadoras. Ruptura total. E tras moitas queixas, finalmente, se nos mandou unha circular de que para calquer incidencia, en cualquier risla, tiñamos que nos comunicalo a nosa xefa de servicio polo conocimiento da xefa de servicio da Xefatura Territorial, era preguntar á tramitadora e logo nos respondemos. Evidentemente, nun entorno laboral, ademais, que non paras nin 5 minutos, decidimos non facer xa nada máis, o sea, pero nula coordinación interadministración e nula información á ciudadanía. Un cidadán iba a preguntar como está su risla a la unidade territorial e antiguamente as compañeras os atendían. E na actualidade, con esta lei, o vigilante de seguridade es que xa non lles deixaba optar en o xa administrativo. Non son un servicio de atención á ciudadanía, non atendían a ninguén, pero ademais eran expulsados por un vigilante de seguridade. Desinformación aos profesionais. Nunca houve unha xuntanza de traballo. Non a houve. Sobre esta lei, nin como actuar, nin nada.
Con lo cual tamén nos estábamos navegando algo así, y si va bien le comento al resto de las compañeras porque lo hago igual, porque como todo era tan arbitrario, pues algo que se funcionaba, le dicía a esas compañeras, fai así que así cola, vale? Despois, disparidade de criterios entre as diferentes jefaturas territoriais. La prestación era en la lei tan abierta que na jefatura territorial de Coruña, que non había traballadoras sociais, decidían dunha maneira, na jefatura territorial de Ourense facían outra, na de Pontevedra outra. De hecho, as compañeras de Vigo recibiron moito apoio da jefatura territorial de Pontevedra e estiveron facendo os informes sociais como sempre se fixeron a súa maneira, sin hacer el iso das 34 follas que nos imponían as demais. E despois houve cousas totalmente incongruentes, con unha finalidade totalmente, intencionada. Extinción de prestacións, extinguiron prestacións por non coincidencia entre o domicilio que constaba na Xunta de Galicia e o domicilio do SEPE. Por que? Porque decidiron desde o SEPE mandar cartas a xente para que se presentase unha entrevista de traballo. Se non te presentabas a entrevista, extinguíate a risga. Se non te presentabas porque en el domicilio non habías actualizado que te habías cambiado de domicilio, te la extinguían sin decirnos nada aos profesionais de referencia e sin comunicarnos ás persoas. Evidentemente, tomamos unha decisión. Nós, como traballadoras sociais, axudamos as persoas a facer recursos. Todas as persoas que fixeron recursos gañaron o recurso, porque a lei pon que, salvo que a la situación cause maior perjuicio, non sabemos da lei. Entón, nós axudamos a xente a facer recursos, concedendo os recursos e os atrasos. Pero que implicou isto? Que a xente estuvo, el recurso a Santiago estuvo como 9 meses sin cobrar a prestación, vivindo dos concellos, que agotamos presupostos porque estábamos pagando estas cousas que non nos competían. E además que non é o mismo subsistir dunha emerxencia, que é algo puntual que subsistir dunha prestación periódica que tú podes estar. Pois o extinguiron simplemente por non coincidencia. O cal, en canto chegou a primeira, todas as compañeras, revisade, revisade. Non podemos estar, non somos inspectoras, non estamos para inspeccionar. Que a inspección é outra. A inspectora da Xunta de Galicia non ten competencia, non é tampouco profesional de servicios sociais. Dixeronme que unha era veterinaria que vai polas casas a valorar e inspeccionar os requisitos. E vienen a mi trabajo e disme, abre o outro. Que implica isto? Que moitas veces non pomos cousas no expediente, porque non. Extinción a chablaulistas en la que cumpriran outros objetivos prioritarios. Se ti non abandonabas a vivenda, aínda que acabas de empezar a traballar unhas unidades familiares que partimos dun nivel non de exclusión, sino de máis abaixo, a traballar en habilidades sociais, competencias, rutinas, hábitos de higiene. Por moitos que os nenos empezaron a ir á escola, que hubiesen un cambio nas competencias higiénicas, se non abandonaba a vivenda, era unha extinción directa, o cal rompíase totalmente a nosa evolución. Alongamento intencionado da tramitación, o que dicía a compañera da documentación. Non é que nós non retiramos a documentación que necesitamos, non requerimos a documentación que necesitamos, porque logo a xente se enfadaba. Como non me pedises isto? Non, nós pedimos toda a documentación que se necesita, pero hai un apartado da lei, apartado E, calquera outra documentación que a Xunta estime. E nos atopamos con requerimentos de documentación, se a Xunta tarda máis de 3 meses en resolver, ten que pagar atrasos. Eu penso que máis que para ser rebote e rebote, eu creo que o expediente é para non pagar atrasos. Atopábamos que tras 9 meses de tramitación, de repente a unha mía, requeríronlle o certificado de defunción do marido, cando habíamos aportado que o fillo cobraba unha pensión de orfandade. Como vou eu a pedirlle un certificado de defunción que xa obra no poder da administración e que o rapaz cobra unha pensión de orfandade? Pois o levamos a xuizo e perdimos o xuizo, porque se estimou que a Xunta pode requerir calquera documentación que estime. Noso xuizo o planteamos, ao usuario recomendámoslo e ao usuario o fixo, para que lle pagásemos atrasos dos 9 meses. Porque se tes 3 meses para resolver e dentro de 9 pídeme unha documentación totalmente e que esa obra no poder da administración, terás que pagar un atraso. Pois o órgano consultado resolveu que a Xunta está capacitada para emitir, tal como por copia ou prego, o fragmento da lei. O sea, ti tes 10 días en aportar a documentación e o Concello un mes en aportar o expediente. Ahora a Xunta, como non o pone a lei, ten marxe definida por pedirche documentación. No momento que xa pide, o
O mes seguinte era a resolución. Poñía, completase o expediente o 10 de xaneiro, 1 de febreiro, o 10 de xaneiro que aportou o certificado de función, despois de 9 meses. Entón, é un carácter intencionado. E logo, denegacións a causas justificadas e sen volverá para nada a tal. E logo, do decreto, solo un rato, ya non entro en el decreto, acaba de salir o decreto e estamos presentando las alegaciones, acaba de finalizar y a ver qué lo tienen en cuenta. El decreto va todavía más enrevesado que la ley. En la ley habla de informe social y de trabajador social de referencia. En el decreto, en todo el decreto, obvian la figura del trabajador social, porque somos una figura muy molesta, lo obvian. En todo momento del decreto pone valoración de los servicios sociales comunitarios, es decir, pues, o asesor jurídico, igual pode facer a valoración, non, perdona, quenes facemos a valoración e a detección e o informe, somos os traballadores sociais. En todo momento obra informe social, que é o instrumento do traballador social, con informe de valoración social. O cal creemos que isto é para abrir e para que realmente nas xutas non haxa obrigatoriedades e así, pois, a través de circulares. E por último, que é todo moi vinculado e que eu son un pouco mal pensada, dalle unha excesiva responsabilidade alta en todo o proceso, incluso no proxecto de intervención, que é un proxecto consensuado entre o usuario e a traballadora social. Pois non, pon que a UTA pode decidir se os objetivos que se marcan nos proxectos adaptanse á valoración que les pagan. Entón, eso, nada máis. E logo hai outros artigos, pero nada máis. E estes as cuantías básicas da lei. Consideraban que había familiares con obligacións, que había irmáns que podían alimentar. E outra que era porque no mes anterior aparecía un ingreso de 50 euros, co cal se sospeitaba de ingresos non computados. Pois con un ingreso de 50 euros basicamente era que o irmán meteu 50 euros na conta, porque, vamos, en vez de darles unha mano como se era un fillo, meteu na conta. Eso sirve para rexeitar a proposta. Entón, a situación, basicamente, os dous que vos contamos é esta. É dicir, eu creo que directamente non é posible xa modificar moito máis do que a Risga. A Risga ten que dar un salto cualitativo. Incluso de nome, eu creo que está tan desprestigiada a nivel técnico que eu creo que a proposta ten que ir xa por outro camino. Únicamente se avanza e se regula para administrar a miseria. Isto é unha cuestión económica. Eu estou convencido de do que falábamos antes, é dicir, de que as denegacións e o mareo basicamente para facer pasta. Sobre todo en Coruña e en Pontevedra houve bastantes problemas e atrasos, pero basicamente porque Coruña e Pontevedra Galiza articula sobre o eixo atlántico, as comunidades urbanas son no eixo atlántico, esta é unha prestación urbana. Se tes propiedades tamén ao final podes acabar denegando ou rebeixando porque tes un 10% dunha casa, é dicir, que teus pais tenden entre todos, tendes entre 10 irmáns, tendes unha casa que está caída, bueno, pues tamén é unha propiedade que demuestra que hai algo detrás. Eso os digo, basicamente onde hai o problema. Entón, eu creo que o regulamento non vai a solucionar nada, é dicir, milloraremos, pelearemos, faremos algún tipo de millora técnica, pero a lei tal como está pensada non dá resposta ás necesidades sociais para
moito menos, e incluso tamén de alugueiro, durante 4 anos. E agora, nos haya o decreto, non se podo dicir que complementos hai, porque ata que ves o decreto como queda exactamente, non sei. O único complemento de aluguel, 53 euros. E o decreto, además, concluye que si resides nunha habitación, aínda que pagues máis de 150 euros para a habitación, non te corresponde complemento de aluguel. Eso tamén é unha cosa que estamos aquí. Básicamente, o complemento de alugueiro con 53 euros nunha vila como Teo, bueno, non supón moito, pero supón. O problema é nas vilas. Evidentemente, é dicir, 53 euros é que me encontre unha vivenda por algo similar que non lo conte, pero pasamos a seguinte mesa que bueno, é seguir no mesmo tema, o sea, podemos seguir nosotros. Hola, yo soy Miguel, estoy cobrando una prestación de renta y sobre lo que está comentando, no sé cómo se llama, a mí me dieron un complemento y después me lo quitaron. Entonces, el criterio que lleva la Junta es ahorrar dinero, en cambio nos pone en una situación muy precaria con la renta como tal. Esos complementos deberíamos o sea, se tendrían que reclamar lo que son los derechos y no lo sacan porque hay una ley o por lo que sea. Entonces, el aluguer hoy en día, a causa de, entre comillas, turistas y los que vienen a Santiago, se está poniendo por las nubes y entonces tú vas con una renta, vas a alugar perdonadme, no sé hablar muy bien, vas a tener un sitio donde estar y resulta que si quieres estar un poco cómodo tienes que pagar 250 o 300 euros. Si no, súbete a un cuarto sin ascensor. Bueno, una serie de problemas para las personas mayores, que eso habría que arreglarlo de alguna manera, nada más. Moitas gracias por o testemunho, porque bueno, creo que é o objetivo de hoxe tamén trasladar a situación concreta. Hola, boas. Chamo Marcos, García, e teño unha reflexión, me pregunto se sería posible, xa que os españoles somos todos donos de decenas de miles de vivendas, e sacamos da nosa banca, era un banco malo, que son nosas, están aí, pois posiblemente sería un mecanismo bastante bo para complementar unha renda con unha risca, dando directamente unha vivenda a xente que necesita, o cual que poden conlevar a necesidade de financiar menos os hospitais, incluso. o problema é que aí hai un erro de principio que eu creo que estamos gobernados polos donos das vivendas, non ao revés. Hai un erro de plantexamento. Teño claro. Eu podo dicir que nos firmamos todos os convenios habidos e por haber, estos convenios cos bancos e todo, é dicir, e directamente, por exemplo, o Concello de Teviames non hai ninguna vivenda que os bancos poñan a disposición. Nos temos un problema gravísimo que xa nos está chegando, é dicir, hai un problema gravísimo en Compostela co tema da vivenda, porque basicamente tamén estamos en mans dunha visión do turismo terrible que basicamente está expulsando a población das súas vivendas e quen máis expulsa? A población máis vulnerable, é dicir, quen teña moitos cartos desde logo vai seguir vivindo no Sánchez, pero quen estea no límite vai a estar mal. En Teo e en Ames, sobre todo en Teo, non temos ni siquiera parques de vivendas de alugueiro, por exemplo. É dicir, parte do traballo de Eva pasa un mes ou dous buscando a alguén
E cando é así é porque o Concello fai unha declaración de que vai ter garantido o cobro durante o primeiro ano. Eso é o que hai. Eu creo que a nivel de contenido social, o sea, con la misma, a nivel de gestión activa que se anunciado ao Parlamento, pois a la que eu teño claro que cada vez será a resposta, bueno, temos todos, por lo menos, se é posible, se é sentido, pois o menos está ben, pois poñer de manifesto que ese recurso disponible, xa non refiro os bancos como a terreiro sen, non me lembro do nome, do banco malo, a Sareb, que a máis da Sareb por o menos, son todos nosos, poñer de manifesto encima da mesa, que se vexe, están aí e que se poden utilizar, e se dicen que non, Pero a Sareb eu creo que son basicamente a peor confabulación de usura que existe. É dicir, o do Banco Malo, o Sareb, é dicir, estamos falando directamente, eu creo que un comportamento de fondos buitre e que están esperando a que haxa unha mellor oportunidade de negocio. Punto. E a parte pública, os institutos de vivenda pública, as listas públicas, decidiron hai moitos anos que eles non entraron no negocio inmobiliario, que deixaban todo libre. A construcción de vivenda pública e a disposición de vivenda pública no Estado español é dunha media do 3%. No resto de Europa está entre o 15 e o 25%. Entraron no mercado de vivenda. Aquí deixaron todo a fondos buitres. En Compostela, desde 2009, non hai unha construcción de vivenda pública, que é onde poderíamos falar de alugueiros sociais ou cesión de vivendas para... Entón, pues, non hai nada, e nos concellos máis pequenos, en absoluto, nada, en absoluto. Nada de nada. Decidiuse porque ten O mercado se autorregula. Alguén máis ou pasamos? Eu principal. Pasamos a seguinte mesa, seguimos co debate, porque en realidade seguimos seguindo o mesmo tema, hai que poñer unha xiña para a estábamos os dos, pero logo o traballo real fixo ela.
Bueno, en principio, para mí unha lei como para nós, unha lei como a Risga, basicamente tería a función de atender as persoas que están, digamos, en pobreza, nunha situación de pobreza extrema. É dicir, o ideal que a Risga se teria que marcar o máximo para o que dá a Risga é que para as persoas que teñen ingresos pola mitade do 50% da renta media da renta media por familia terían que ou poderían achegarse a ter unha prestación como a Risga. Eu creo que ese objetivo está sobrepasado. Neste momento a nosa proposta é que as persoas que estean por debaixo do 60% dos ingresos medios dunha unidade familiar ou que pertenzan a unha unidade familiar que teña ingresos por debaixo do 60% da media poidan completar esos ingresos. Por que nos situamos aí? Porque non estamos falando de pobreza extrema, estamos falando de niveles de pobreza que se están extendendo a toda a sociedade. Estamos falando de pensionistas, estamos falando de personas con infratraballos e o modelo de renda mínima tería que ir hacia aí, hacia garantir unha renda que permita acceder a cubrir as necesidades básicas das unidades familiares. Por eso non nos vale un pouco a Risga, porque eu creo que a situación é outra. E temos que ir máis pola vía de outras leis de rentas de integración que están neste momento, é dicir, tipo Valencia, Cataluña, Aragón. Eu digo Valencia sobre todo porque temos aí, é dicir, o pai ideolóxico desta lei é Xavier Úceda, que é un traballador social valenciano que leva, a verdade que fixe un traballo increíble, apoiado pola línea política de Compromís, pero a lei valenciana para min eu creo que é unha das principales. E directamente iso é o que pretendemos, cambiar que a proposta que poida sair e a proposta que se poida traballar en Marea e que se poida difundir vaya en dirección a apuntar a unha renda de ingresos mínimos. Agora, o Consello de Europa, o Parlamento Europeo, aprobou unha proposta de resolución na que insta a Comisión Europea a elaborar unha directiva que estableza unha renda mínima para os cidadáns que os ingresos non cheguen ao 60% da renda disponible familiar de cada Estado membro. É dicir, nos deberíamos asumir isto a proposta ir en ese camiño. É dicir, non xa quedarnos con atender solamente a xente que está en risco de pobreza extrema. É dicir, a esas persoas que teñen menos de 250 euros ao mes, unidades familiares con 250 euros ao mes, sino que a renda media de fogar galego é de 25.960 e o 60% de 15.588, é dicir, as rendas que estiveran por debaixo dese ingreso medio serían as que tería que atender unha renda de inclusión social de Galicia real. Por outra banda, o Comité Europeo de Dereitos Sociais cree que España non cumpre o artigo 13.1 da Carta Social Europea, no que se refire a velar porque toda persoa que non dispoña dos recursos suficientes e non este en condicións de conseguir estos polo seu propio esforzo ou recibilos de outras fontes, prestacións social, etc., poderá obter asistencia axeitada, en o caso de enfermidades, os cuidados que exixe o seu Estado. Estudia a Carta Social Europea. Como vedes, parecido que a realidade pois non é real. E logo, hai determinados colectivos que merecen unha atención específica, que son xóvenes, a pobreza entre a xente nova vai en aumento, mulleres con cargas familiares e familias numerosas, porque basicamente sempre vamos o cómputo, pero o cómputo por familiar a mulleres a cargo non é mínimo. E ademais persoas maiores de 50 anos, porque damos conta que persoas maiores de 50 anos sin cargas familiares que poden estar recibindo prestacións moi pequenas ou en traballos infratraballos ou traballos moi mal pagados. Entón, a nosa proposta, que é capaz de desenvolver a Isabel, levaría este camiño intermedio. Calquera dos dous, que dixemos antes, eu creo que ningún
hai que establecer unha renta social de Galicia con outro nome. Entón, as liñas xerais serían as seguintes. Bueno, sería unha prestación social, como é a risca de naturaleza económica, de percepción periódica, que garantiza un dereito subjetivo e está vinculada á carencia de rentas. Que ten como finalidade promover a produción das persoas, o seu valor e o seu programa, como todas as rentas. Segundo, pretendería ser a resposta a realidades diferentes, é dicir, non vincular o dereito solo a exclusión, sino tamén de maneira preventiva e prioritaria a familias empobrecidas, pero que non necesariamente están en situación de exclusión. É dicir, isto cambiaría a filosofía. A risca ahora, tú tens que estar declarado como excluído para acceder a ela. Entón, teríamos que cambiar iso. Totalmente. Eso hai que quitar. Bueno, iso é a nosa proposta. Entón, constaría de varias prestacións económicas. Unha, que se pode desdoblar, se os explicarei, que sería unha prestación garantizada, que se pode desdobrar en dúas. A de Valencia desdobra en dúas, que sería unha prestación non condicionada e suxeta aos requisitos establecidos na lei e que estarían exentos de cumplir un plan de inclusión social laboral que está dirixida a unidades de convivencia que voluntariamente non queiran firmar os acordos de inclusión que propoñen os servicios sociais, que en principio sería de mellor contía e está pensada sobre todo en persoas sen fogar, persoas con enfermedade mental, pero que non teñen reconocido o 65% de minusvalía, por lo tanto non teñen dereito a prestación económica, pero que sin embargo son persoas que mellor un plan de inclusión laboral ou social non o van a cumplir, pero teñen necesidades, e teñen que cumplir. Logo, unha prestación de activación e inserción condicionada ao compromiso de seguir un plan de inclusión social ou inserción laboral que se establecería en función do número de membros da unidade de convivencia, menores ou persoas con discapacidade. E, por outro lado, unha prestación complementaria aos ingresos do traballo, que estaría por debaixo do nivel establecido. É dicir, incluiríamos as persoas que estén traballando e que cobren un salario inferior ao nivel que se establece, terían dereito ao complemento a través da risa. Entraría, por lo tanto, nos cargaríamos o tema de que estás en traballo para a risa. Podría ser tamén. Poderíase valorar tamén unha prestación complementaria de outras prestacións nas que a normativa estatal permite que o titular e a súa unidade de convivencia dispoñan de outros ingresos. Mas que isto é un tema delicado. Isto que he estudiado, isto é unha proposta xenérica, pero para facer unha proposta seria hai que ter un estudio económico e de proxección de cantas persoas poden acceder a isto. Porque as prestacións estatais, as pensións non contributivas e outras prestacións asistenciais, hai algunhas que permiten ter un complemento autonómico, pero hai outras que che quitan. Se tetes un complemento autonómico, xa reducen a súa pena. Por lo tanto, estaríamos unha dinámica perversa. Entón, isto, habría que ter unha valoración máis precisa e fazer un estudio máis serio, pero se pode valorar. Concretamente, de Valencia, tamén as me gustan, as que hai aprobadas, isto contempla eu, pero non vai a aplicar xa, sino que vai facendo unha aplicación paulatina e ver en función da xente que teña. Porque isto, claro, é un coste tamén moi elevado para a comunidade autónoma. E logo unha prestación complementaria de vivenda destinada ao pagamento de alugueres de vivenda en régimen de alugueres libres, que sería complementar estas prestacións. Outra liña estratégica desta renda social sería que a inclusión social sería un dereito, non un deber. É dicir, non é obrigatorio ter un plan de inclusión, sino que é un dereito das persoas. Se tens unha dificultad e queres que os servicios sociais se axuden a tua inclusión, entras a través do programa. Pero se non queres, non hai por que obrigar a xente a isto. A Xunta destinará os recursos para dar a cabo as prestacións, intentaría mellorar a xestión e facer a máis áxil mediante a comprobación de requisitos con outras administracións e departamentos e establecendo controles a posteriori que evita retrasar innecesariamente os procesos de concesión. Isto é un dos grandes problemas, porque como hai que facer os controles previos, pois hasta que tes todos os papeles, entonces a historia sería que presentas unha documentación inicial con declaracións xuradas e despois que se inicie o pago da renda social de Galicia e que o control sea posterior, xa planas despois. Logo, trataríase de favorecer a participación de entidades de iniciativa social nos procesos de inclusión social e laboral. Trataríase de favorecer o emprego e non penalizar o esforzo. É dicir, a renda social sería compatible con a renda do traballo, como vos dixen antes, nesta renda complementaria, cando estas rendas foran inferiores ao nivel establecido na lei. O que decía Nacho antes, por exemplo, na Unión Europea se establece o 60% da renta disponible familiar ou un porcentaxe do SMI, dicir, habría que ver a función do número de convivientes. A prestación económica, por tanto, sería por a diferencia entre o que cobres, o teu traballo e o lineal que se establece. Sería unha renta subsidiaria de todas as axudas
pensións estatais. Pero, insisto, isto non é un tema que teníamos que estudiar porque hai que ter moitos datos económicos e unha posición de perceptores. Entonces, isto sería un tema a estudiar. Se non é así, sería subsidiaria de todas e se non habería problema. Sería compatible coas prestacións económicas públicas e privadas de dependencia, de becas escolares e de comedor e transporte, de urxencia, de becas públicas para estudios de bacharelato universitaria e as que existan ou se poden establecer coa finalidade explícita e complementaria, de habilitar pelos contantes. Pero non se feita. Se son facemos complementaria, estamos no mesmo problema, non? Os perceptores de axudas e prestacións estatales de desemprego e para emprego, as pensións contributivas e non contributivas, non tenían dereito a risa, porque a pensión non contributiva pasa isto. Se cobras unha prestación, se quitan a pensión non contributiva. Entón, hasta que cambies a legislación, isto ten que ir a la legislación estatal, non nos queda outra. As persoas tenían dereito a percibir a prestación económica da renda social por todo o tempo no que se acredita a situación de necesidade e se cumplan os requisitos establecidos. É dicir, sería intransferible e non pode ser obxecto de embargo, comentamos antes. E permitiría mantela mentre exista a situación de necesidade que motivou a concesión e permita desenvolver proxectos de inclusión a medio e longo plazo. O dereito a prestación se renovaría mediante unha resolución de prórroga. Eso serían as líneas xerais. Entonces, os requisitos, en relación aos requisitos, pues eliminaría a valoración previa esta situación de exclusión, por tanto, entrarían as persoas que están en situación de vulnerabilidade. Baixaría a idade de acceso de 25 a 18 anos, non ten sentido que a idade de acceso sea de 25 anos. Entra segundo. As persoas migrantes terían dereito a renda sempre que acrediten a súa residencia, no País Vasco, por exemplo, na renda extranjería. Eliminaríase o requisito de que non existan persoas legalmente obrigadas e con posibilidade real de lles prestar alimentos de acordo con a legislación civil, vamos a totalmente, non sei como que astronómico. Non ten sentido nesta sociedade actual. A lei de inclusión incorporarase ao resto das medidas positivas de apoio a aquelas persoas que concorran factores de exclusión social aínda que realicen actividades laborais de baixa remuneración que por a súa natureza discontinua parcial non garantan unha inserción social e laboral. Isto con a lei de inclusión, pero como non as definen, queda suxeto a discrecionalidade da administración. Eu que decía antes, o sea, a lei pone, entonces eles se salvaguardan aí, pero como algo discrecional, no técnico director, e non está regulado, non está nada. Isto hai que cargar, o sea, isto non ten diferencia. Entón, a nosa proposta, persoas que traballen, pues, e teñan un sitio de servicial, entran e punto. Entón, isto non ten sentido que isto non. Eliminase, por lo tanto, tamén o tramo de transición ao emprego, de 6 meses de prestación complementaria que contempla, es decir, la Xunta Política Risca que sí que contempla que unha persona que trabalha poda cobrar, pero realmente este tramo de transición ao emprego que non está desenvolvido, que durante 6 meses podas cobrar esa prestación complementaria, pero 6 meses te quedas en la risca, pero como se compra todo o traballo, eso non ten xeito. Respecto á unidade de convivencia, pues serían as persoas que viven soas, en vivenda ou aloxamentos en relación matrimonial ou vivenda análoga, dúas persoas que viven xuntas en mesma vivenda ou aloxamento con relación matrimonial ou outra análoga, adopción, consanguinidade, etc. E tamén a posibilidade de considerar a existencia de dúas ou máis comunidades de convivencia no mesmo domicilio como sin relación de parentesco. Isto habría que ver os requisitos e ver as condicións en que se consideraría isto, pero isto entraría na nosa proposta. A vivenda sería o marco físico utilizado de forma habitual como residencia por unha ou máis persoas ou residencia colectiva. E as persoas sin fogar teñen que ter un tratamento específico, porque senón quedaremos excluídas. Temos que contemplar esa posibilidade. O empadronamento, nosotros propoñemos que as persoas beneficiarias deberían estar empadronadas ou ter residencia efectiva nun Concello de Galicia un ano antes de solicitude ou 5 continuados aos 5 anteriores. Baixaríamos este requisito. Ao acreditar a residencia efectiva, por tanto, incluiríamos as persoas migrantes. En canto ao nivel de recursos, computaríamos os recursos de todos os membros da unidade de convivencia, os rendimentos do traballo por conta allea propio de patrimonio, de pensións de cualquier outro tipo, e referido a vivenda, o requisito sería non dispor de ningún ben inmoble excepto a vivenda habitual, a vivenda habitual non computaría. E propoñemos tamén fixar unha excepción para bens inmobles ruminosos, como casas abandonadas, casas abandonadas, hórreos, galpóns, que non superen para catastrar. É dicir, non ten sentido que teñas unha casa abandonada que nadie che compra, ou un carreo, que non te des ali, que encima non te encima pagas o edificio para eso, non? Tenemos que ver
que nós non temos definido porque hai que estudiar económicamente. É dicir, non se pode alegremente, según un criterio, decir que vamos a incluir sin ter un estudio económico. Do custo que te Galicia é unha población moi envellecida e unha población moi alta de persoas que toman pensións non contributivas. Respecto á cuantía, nosotros non nos metimos en principio de limitar cuantía porque, por o mismo motivo, habría que ter un estudio económico de posición de beneficiarios e de custo e ver de onde se traían os cartos. É dicir, para facer unha proposta seria hai que ver de onde se traían os cartos. En calquer caso, o colectivo Marea Básica reivindica que as prestacións por desemprego e os salarios nunca deberían ser inferiores a 674 euros, que é o monto establecido en liña de pobreza. Que pode ser unha cantidad orientativa do que partir, pero teníamos que ver que cantidades se ponen en función dos potenciais beneficiarios para facer unha proposta máis seria que creo que hai que traballar máis en profundidade no régimen parlamentario que vexe mensualmente e economistas que poden facer ben que pode facer unha proposta máis seria. Pero en principio, as líneas xerais nós creemos que deben ir por aquí, non sei se te dá algo para iso. No, básicamente eso, é unha proposta que mistura digamos, a necesidade social e a nosa visión política do que queremos, pero é unha proposta de inicio que hai que darle recorrido no sentido a nivel económico, porque nós non somos economistas, evidentemente, non facemos, si pedimos que non se valoren os informes sociais, nós tampouco vamos a meternos a valorar por parte de outros técnicos. No, aparte que non vai poñer unha cuantía por poñer, temos que saber e ter unha proxección de a cantas persoas alcanzaría, do custo que supoñería, dependendo do requisito, se metemos complemento pensionista ou non, se metemos complemento a cantas podría alcanzar e ver o custo total que pode supoñer no orzamento e de onde para facelo en serio, non para facer unha cosa así. E de onde se va a sacar os cartos. E unha das cosas que é positiva na lei valenciana é que abre bastantes portas e que a nivel económico, a nivel legislativo abre portas, como son esos complementos, ainda que a nivel económico non as poñan en paz, pero polo menos están esbozadas e abre esa posibilidade de chegar a elas, co cal creo que é unha fórmula bastante positiva. Antes de que empece Concha, nos ao sinalar que no grupo comentei que teríamos que ter atentos a memoria económica, ver de onde sacamos os cartos para presentar unha proposta de lei xa seria de memoria económica e tamén a posibilidade de ter unha persoa xurídica específica para eso, para que nos mire todo de onde hai que modificar a lei, o sea, que xa contaremos con vosco para desenvolveremos. Bueno, pois Concha, tocache. Moi bo día, grazas por convidarme ao diálogo, a outra semana xa vim, para participar e solicitar. Vou empezar polo que tiña previsto que fora ao final, porque creo que pode ser clarificatorio. Vamos presentar o que fixemos para a ordenanza de garantía básica cidadá do Concello de Santiago de Compostela, que ten un sentido e un motivo, pero como se fixo, que é o que se coñece o orixe e se entendan as dúas cousas tamén da proposta, creo que trae aquí saber e que escuto con moito agrado. Bueno, na parte política había un grupo de traballo, que hai un grupo de traballo de políticas sociais en Compostela Aberta que é incitador, é reflexivo, é activo diariamente para pensar como solucionábamos os problemas que escutastedes aquí seguido que no ano 2014 e inicios de 2015 tiña a risca, que é un teito que se mantén para que as persoas permanezan na situación de exclusión. Non é unha garantía de ingresos, dades vos conta, é un teito. Naide pode ir por encima de ingresos, todo desconta, non suma, non é un mínimo de garantía a partir de desenvolver unha vida autónoma ou sair da situación de pobreza, non. É un teito, escoitaste do aquí. Claro, o grupo de políticas sociais do que forma parte Duarte Cristal, ou Isabel Ribeiro, Victoria Rey, ou Mariluz Pardal, ou moitas persoas, bueno, tiñamos claro que ese modelo non podía ser e que en Compostela tiñamos que mostrar outra maneira de facer e atender as políticas sociais. Despois, un equipo técnico solvente. Dades-vos conta que durante toda a mañá falamos de leis, de decretos, de articulación normativa, de límites e cuestións técnicas que a mí, como psicóloga que son, pois non conocía ben. Entón, contratamos un equipo técnico. O Concello de Santiago de Compostela é un deses de máis de 20.000 habitantes, con recursos, e que pode facer esas cousas. A maioría de concellos non queren ou non poden. A maioría de concellos galegos pequenos que non teñen
competencias, pero non teñen recursos, nin económicos nin técnicos. Nós temos os económicos e técnicos tamén suficientes, polo menos, para saber como tratamos un equipo técnico no que participaba Isabel Ribeiro, por eso sabedes que fala con un criterio técnico absoluto e abrumador de encaixa, reconocía o tema. Santi Míguez, un jurista, e Marta Capeáns, outra traballadora social que reconoce ben o marco e a situación dos servizos sociais, porque nós isto tiñamos o que encaixar en que os concellos non temos competencias. As competencias e a responsabilidade, por tanto, era a Xunta de Galicia. E nós tiñamos que encontrar aí oco onde cuestionar o seu modelo, pero encaixar o noso sin que non o botaran abaixo por unha cuestión competencial. E logo un marco social, vale? Desta deixación de responsabilidade que ten a Administración Autonómica e Pública, todo o tema da atención ás persoas en situacións máis gravosas de exclusión e marxinación deixouse en mãos das entidades sociais, que, no mellor dos casos, traballan ca mellor das vontades. Escasa profesionalidade, cada vez máis profesionalidade, pero sempre eu creo que un modelo moi cristiano, a maioría son cristianos, pois, de los buenos modelos, portarse ben, atender aquí indicacións e ir encaixando aquilo. Pero, efectivamente, eran as que conocían a situación, traballan cas persoas, e non só eso, durante 2014, que a Risga tuvo demoras de máis de un ano ou denegacións, foron os que se fixeron cargo. Aquí era abrumador, tiñanse de unir con nós, que aparentemente, bueno, como está aberta, tampouco éramos así flautas naquela altura, pero viñan a decirnos que estaban colapsados e colapsadas. E son entidades solventes en Compostela, imaginade, Cáritas Compostela ou Cruz Vermella, non son cousa pequena, pero estaban absolutamente colapsados porque estaba colapsado o sistema ou o foro de migración, cando quedan as persoas migrantes fora da cobertura sanitaria, que é básica, xa non digo que poden quedar sin residencia, quedan en irregularidades sobre debido a perder un traballo. Bueno, pois planteaban que había que dar unha solución como fora. Esa situación de colapso absoluto en 2014 creo que foi o que motivou que o Partido Popular, que estaba de estreno en Compostela, era o terceiro alcalde da terceira equipa, toda sin ir na lista, puxera en marcha o Santiago Suma. Entón, bueno, danse conta da situación de colapso e hai que atendela, porque tiñan un nivel, montan o Santiago Suma. Co obxectivo fundamental, de intentar atender esa situación que tiña provocado o Risga, atender os migrantes retornados, que os retornados e sobre todo as retornadas que non cotizaron ou non teñen unha pensión da lá ou están pendentes de cumplir 65 anos para ter unha non contributiva ou ter a pensión da lá, non tiñan nada, chegaban e non tiñan nada. Ou persoas que traballaban precariamente. Eso é o que viña a cubrir o Santiago Suma máis as emerxencias. Problema, claro, o marco normativo non lle deu máis. Era estrictamente o mismo co Risga, o sea que todos os problemas que tiña a Risga pasos a ter aquí o Santiago Suma. Nos ao chegar está igual que pensamos, bueno, isto pode ser de outra maneira, se o xestionamos de outra maneira, pero non podía ser, porque o marco era o mismo, e os requerimentos eran o mismo. Eu teño visto como se solicitaban certificados de defunción a Argentina para garantir que o pai estaba morto. Claro, non era ali, era que encima o morto era galego, era o que era dali, o que viña aquí a pedir, pois era o que nacera, bueno, que viña a solicitar a prestación, a pedir a prestación, xa era nativo argentino, pero estaba de volta aquí por a situación. Ou teño visto como se justificaban as axudas de manutención en tiques. Eu estaba abrumada, ya alucinada, porque estaba de estrena, eu non son traballadora social, xamás imaginei aquilo que a manutención, vos imaginade justificar 200 euros, que máis tampouco dan, 150 euros mensuais para en gastos de manutención, vale? Pois o que se gasta en comida, en xeres, tal, ou alguén revisando que foran ben gastados, que ese é o modelo de o bon pobre ou que se porta ben. Entón, se eu comía ou bebía, eu non daba crédito. Montan un equipo específico, vale? De 2 traballadoras sociais para tramitar
traballadoras sociais das unidades de traballo social, puntos de atención social en Compostela, o paso do PP foi devastador, devastador. Estaba a xefa de servizos apartada da xefatura de servizos e apartada físicamente noutro edificio non central, ou as unidades de traballo social con baixas permanentes, presións, porque claro, a situación de traballo era esta, non podían atender nin resolver o que lle entraba pola porta, nin os riscos, un quilombo, e montan un equipo específico que fai que dos puntos de atención social se deriva ese equipo. Entón, xa tiñamos dentro do propio Concello unha derivación, un atraso máis. Entramos por unha porta e alguén estimaba que debían ir ao outro equipo. O outro equipo chega de estreno. Eu incorporeime en xullo e elas incorporáranse en maio, que cando, sin ningún procedimento, sin ningún protocolo. Bueno, foi un caos. Por eso decidimos que había que, ainda tardamos algo, pero que había que poñer en marcha outro modelo, unha proposta de cambio clara. E vai aí no nome, que tamén non lo curramos, sabe, aquí os equipos de traballo, garantía, porque efectivamente temos obriga e responsabilidade das administracións públicas de garantizar a cobertura e a atención dos dereitos básicos. Empeza o noso articulado, se sigues pasando aí a folla, veredes, pois a Declaración dos Dereitos Humanos e a Constitución Española, hombre, que nos vale moito para Cataluña, pero non lle vale para outras cousas. Bueno, aquí ustedes, deixeimos algo aí, pois, que dice que temos obrigas as administracións públicas e tamén as locais de garantizar os dereitos básicos de cidadanía, dereito á saúde, benestar, alimentación, vestido, vivenda e asistencia médica e os servizos sociais necesarios. E a Declaración de Dereitos Humanos. E despois dice que os poderes públicos temos que promover as condicións para que a liberdade e a igualdade do individuo e dos grupos en que se integran sexan reais e efectivas, remover obstáculos que impidan ou dificulten plenitude, facilitar participación e demais. Está aquí, non que inventamos nós. Entón, asumimos responsabilidades nós, porque outros non asumen. E poñémoslo en evidencia. E temos que garantizar cobertura económica e social pola falta temporal de ingresos. Nada máis. Eso é todo. Garantía mínima de cidadanía, de poder participar e disfrutar da cidadanía. Entón, recoñecer dereitos básicos é recoñecer a todas as persoas. Outro lío que tiñamos no Suma, hai na risga, o que tiña un emprego precario, nada, pasa a clandestinidade. A mí non me lo cuente o deje de trabajar, vale? Pasa a clandestinidade. Si eres irregular, ni hablar, eso direimos que nos troubo recorrido, ni hablar, usted a partir deste momento non existe. Que pasa? Nos concellos son os nosos veciños, andan pola calle. Eso podemos decir en San Caetano, pero non logo, pois somos nosos veciños, viven na nosa escaleira, se non teñen unha vivenda dun queixeiro que é no noso concello, ou debaixo dun soportal, non? Ou outro quilombo severo, que ainda vive a sufro agora, débedas. Claro, tenemos un montón de persoas con débedas contraídas que a administración. Exemplo, non pago do imposto de vehículos. Tiñamos unha tropa, que non pagou o imposto de vehículos, e outra parte que non pagaba, pois que dara con débedas na seguridade social cando dela de quebra o seu negocio. Entón, bueno, miren, reconocemos dereitos básicos que temos obligación e a todos os veciños e veciñas, vale? Que temos que garantizar? Residencia efectiva, pero garantizada ao mínimo. A suma ou a risca un ano. Hombre, un ano ainda é tempo bastante. E logo, en situacións de emerxencia, é que a emerxencia é urxente. No momento, entón, 3 meses rebaixamos para poder acceder á renda nosa, 6 meses de residencia, e para acceder á emerxencia social, ás outras prestacións, pois 3 meses. Despois, incrementamos as cuantías no máximo da lei, porque, volvo a decir, nós non podíamos incurrir en incompatibilidade ca risga, sabe Isabel, que falamos mutuo, a nosa primeira proposta era ir ao salario mínimo, tamén o sabe ela, vale? Pero que nos pasaba? A persoa, as traballadoras técnicas que están ali nos puntos de atención social, entra unha persona a cual nos estamos dicindo que ten dereito a ter recursos económicos básicos, e que nos facemos responsables e llevamos garantizado. Por que llevamos a tramitar unha risga que é da que non é subsidiaria e non é unha ordenanza nosa si ten, imaginade, 150 euros máis ou 200 euros máis?
non somos subsidiarios, hai que obrigar a xunta que asuma a súa responsabilidade. Entón, e xeraba moita desigualdade, claro, temos logo, pois eso, pobres de primeira e pobres de segunda. Os concellos mantemos os pobres de primeira e a xunta que non se fai cargo mantén os pobres de segunda, éramos un lío. Entón, levámoslo ao máximo. Isabel explicou-vos ben aí o dos complementos, así que a nosa para as cuantías de acceso son a renda, son as mismas que as cuantías de acceso a risga, non poden ser distintas. Que pasa? Hai persoas que non poden acceder a risgas automáticamente porque teñen un emprego, porque teñen débedas ou porque están en situación irregular. Entón, estas xa van á renda. E logo, a cuantía a percibir inclúe o máximo do complemento de aluguer que prevé risga, que é o 25%. Claro, pero o Concello sí. Por eso, se sigues vendo aí, pois a nosa é de 537 euros, que marco aí ten agora. Aí eran 532, agora subiu, já actualizouse 537 euros. Como as axudas de emerxencia? Para o acceso ás axudas de emerxencia van entre o 150% do IPREN e o 200% do IPREN para que entrara xente que, aínda estando nunha situación absolutamente precaria, falamos de 13.000 euros anuales, non é nada, non é unidade de convivencia, pero bueno, que non fora a fraixa mínima que era a risga, o teito que ten a risga, que dera un acceso maior. Logo intentamos simplificar as condicións, o sea, a presidencia, o padronamento efectivo ao mínimo, facilitarlo a quen non o tiña, queremos facilitar un padronamento mellor a 25-30 persoas, vale, que non estaban empadronadas, aunque algúns levaban vivindo 15 anos en Santiago, ou 12. Bueno, intentar simplificar no posible as solicitudes de documentación, por exemplo, a unidade de convivencia queda reducida ao mínimo, o sea, os convivintes e os familiares en primeiro grado de consanguinidade, porque senón, que vos digo, víamonos que se solicitaba documentación hasta do primo de Guadalajara si estaba vivindo ali no piso do lado. Entón, bueno, fomos dentro do posible, porque o marco é autonómico, limpiando e facilitando o acceso. E logo, cambiamos o modelo de organización, reforzamos os servicios sociais con 2 traballadoras sociais, unha educadora, un técnico de xestión, resultoulle un administrativo, personal administrativo. Vale, e devolvimos ás unidades de traballo social toda a tramitación e xestión, porque entran pola porta, non íbamos ter xa dentro do Concello unha derivación primeira. O sea, que é a traballadora que atende, que vai a sufrir moita máis demanda, porque a publicidade, este discurso e tal, xerase demanda, e, bueno, hai moita necesidade. Entón, chega moita xente, implementa o seu traballo, pero faise nos puntos de atención social. En Santiago hai 4, agora mesmo os 4 teñen mínimo 2 traballadoras sociais e unha educadora. Logo, o personal administrativo sí que traballa en galeras, no centro, hai unha xefa de servizo e outras 2 traballadoras sociais que rotan. Pero, bueno, organizámoslo, pois, de outra forma para tamén intentar, pois, que tuvera un procedimento e unha sistematización. O equipo técnico traballou moi de cerca co equipo de traballo social para intentar facer o procedimento, os formularios, claro, de acordo con eles e que máis ou menos estuvera claro e tuveramos eso, a maior agilidade e documentación. Bueno, outra cousa que quero decir, e xa para rematar, creo que hai que incorporar participación e coordinación. Aquí se falou das dificultades que hai cando non hai coordinación entre os equipos técnicos. Intentámonos nas unidades de traballo social, pero fixemos un salto máis importante, fracasado en parte, pero non desistimos, o que seguimos, que era intentar coordinarnos as entidades sociais, que creo que fixemos un salto cualitativo a partir do traballo na mesa de persoas sin fogar, e agora alrededor da ordenanza, si se traballa coordinadamente con entidades sociais, porque senón, non sabes, un derivado cae e outro é a mellor maneira de que caia, deixar a deriva, derivar e deixar a derivada, non é meu, é de mí, non é destes, é do mar, non é, e ao final non sabíamos. Agora traballase coordinadamente que as entidades sociais vanse superando barreiras. Eu insisto moito que é unha
de aprendizaxe absolutamente valiosa para técnicos e técnicas, porque con quen traballan son dous niveles, o técnico e logo o político, na mesa xeral. Nesa, pois, xa vou cos coordinadores e coordinadoras gustaría máis ese formato, pero por debaixo funciona a nivel técnico que ten que funcionar e hai unha aprendizaxe, eu creo que importante en metodoloxía de traballo e coordinación. Estou razonablemente satisfeita. Non estou tanto noutra coordinación que intentei, está escrita no texto da lei, que é coordinarnos cos servizos económicos. Temos un problema severo, e aí non o consigo, non venen, preveímos na ordenanza unha comisión técnica na que participa servizos sociais, persoal técnico, máis administrativo e servizos económicos, vale? Intervención municipal e servizos económicos. Non conseguín que veñan as comisións técnicas, vale? Eles din que o seu traballo só é fiscalizar, por aquí que te vi, pero eles din que só é fiscalizar e non veñen. Por que eu creio? Porque creo que é imprescindible que falemos a mesma linguaxe e nos comuniquemos e nos entendamos, porque senón oímos cousas que nos caen as orellas, como: hombre, vai pedir este vive nun piso en Fontiñas. Donde vai vivir? Donde vai vivir? Claro, os pisos en Fontiñas valen 40 euros. Donde van vivir? Moitos ao Milladoiro. Eu creo que hai máis traballadores en precario en Compostela que viven no Milladoiro que viven en Compostela. Porque vivir en Compostela en barrios que eran populares, como Fontiñas, ou como Vite, ou Vista Alegre, non é accesible para alguén que ten unha prestación de 426 euros. É imposible, porque menos de 380 euros ou 400 non hai unha vivenda que poda vivir unha familia en condicións dignas, que logo lle piden aí no plan de inclusión e do seguimento e demais. Bueno, pois non se pode irse desplazadas, vale? Entón, eso non fai unha valoración. Ou marchan de vacacións e quedan pendentes ali as nominillas. Eu este ano non teño un lío porque houve un mes de atraso. Digo, imagínense ustedes que cobran todas máis que esta concelleira, vale? Que non lle pagan o mes de agosto, manchado, aquí non firmamos as nóminas os concelleiros e non se pagan. Bueno, a concelleira de Facenda, e non se pagan. Que pasaría con ustedes? Que cobran todas, pois 10 veces o que cobra unha risga, e elas, pois tranquilamente. Ou vai e volve o expediente, vale? Pero non conseguín que viñeran para que nos comunicáramos, para que fóramos capaces de pechar máis o procedimento e automatizarlo máis, vale? Logo, previmos unha comisión mixta de seguimento. Mixta significa que hai persoal técnico, todo este, persoal técnico de servizos sociais, máis de servizos económicos, que non van, tampouco esta, e políticos. Veñen os grupos políticos, todos da oposición, despois se matan ali a decir que non executamos, non sei que, non sei tanto, pero teñen ali todos os datos, porque nos desde o principio transparentamos. A mí, cando as entidades sociais me piden datos, eu dou os datos, ou a prensa, cando os pide, nos damos os datos, porque non nos imos dar ao Partido Socialista, que se terá que facer cargo desto, se algún día volven gobernar, ou ao Bloque, hombre, que é incitador. Os do Bloque teñenme pedido asesoramentos da Marea de Pontevedra 27 veces. Non sei se hai alguén aquí, pero saben todas as veces que temos falado, como os de ETEO, perdón, os de ETEO non, os de AMES, que impulsaron a súa, os de AMES 27 veces, pero non só os da Marea de Pontevedra, porque o puxeron como condición no acordo de goberno, sino o Bloque, porque para saber canto costa, cantas traballadoras hai que dispoñer, porque no seu relato de modelo de entidades decidiron que eles non se facían cargo de servizos sociais. Isto xa hai moito tempo, que era unha competencia autonómica, e entón eles teñen o mínimo, non desenvolveron nada. E claro, agora exige a Marea. Os tiempos tamén eran distintos cando se iniciaron no goberno, que é cando pasou toda a crise que nos pillou con ese modelo de risca que vistes. Deixarnos ao pai, non? Entón, teñenme pedido 27 veces, incluso xa digo o Bloque mismo, decirme cantas traballadoras sociais tedes, cantas financia a Xunta, canto diñeiro poñedes, canto tal. Pois nada, eu desde setembro ou outubro deste ano xa abre unha comisión mística non mística só do tempo
ten valor. E é unha das alegacións que incorporamos aquí, fixemos nos concellos que alegamos o decreto de Risga. Entón, eles prevén que faga un seguimento da Risga ao Consello Galego de Benestar, joder, que vamos ali a reunimos negar ¿cuántos? 150. Sí. No, hombre, faga unha específica, isto merece un seguimento específico, no que participemos entidades locais, porque somos a porta de entrada e nos vemos no follón de facer o parte técnico para que logo ali digan, isto non me gusta, require aí a defunción do da xente, non, hombre, que sabemos se morreu ali ou quedou o meu pai aquí con, sabes? Vale, os de entidades locais, entidades sociais que son un pé porque les puxeron, cada vez debería ser menos, pero é inevitable non colaborar. O que pasa que a responsabilidade do liderado ten que ser público, pois aos equipos técnicos ten que haber unha previsión participada para o seguimento e control do desenvolvemento da norma que se faga, non? E, bueno, así é un pouco como temos. Algún dato, se queredes. Mira, o ano pasado tramitamos 238 expedientes. Rendas, un 34% de rendas. E prestacións de rescate, un 66%. Por que? Tamén, desde este verano, desde xullo, incrementouse o período de espera por Risga notablemente. Estaban en 4 meses, 5 meses poden decir, e agora deben estar en 6. Bueno, é que hai unha cosa que decir, a Risga, cando vos aprobaste esa vosa renda, acelerou todos os pedidos. Claro, eso era o que iba a decir. Eso é o que iba a decir. O resto non nos aceleraron. Ese noso movimento trae consecuencias. Ora vou falar, bueno. Despois, as prestacións estas de emerxencia utilizámolas mentras a xente espera por unha risga para non xerar poucos individuos ou para que logo non teñamos eso reintegros que ainda temos pendentes do sumo por aí que non facemos causa, pero de vez en cando as intervención los reintegros, estas deudas pero están ali, ou cobros indebidos sobre as persoas ou que a risga que resta. E logo, interesante, a media de edad 46,37 anos. O 63% mulleres e o 37% homens. A edade máxima de prestación nosas, 82 anos. E varios son de renda, vale? Que poden ter renda ainda con esa edade. E a edade mínima, 19 anos, 19 e medio. Vale? O sea, que pon un marco máis aberto, máis extenso. Dineiro gastado, sempre discutible, como os números dados, eu non quería dar números máis multiplicados, porque que significaría? Que temos máis pobres en Compostela, teria que justificar tamén eso, vale? Entón, bueno, é moito, é pouco, o caso non é que sea moito ou pouco, o caso é que chegue a donde se necesita e no tiempo que requira urxencia. Estamos nun tempo medio de 3,4 meses, pero isto ten que ver con que tardamos 6 meses en arrancar. Ahora mismo, a media neste momento é como 2 meses e medio, vale? Há de emerxencia un pouco máis corto, pois 0,9, menos dun mes, vai. Pero 2 meses e medio ahora mismo estaríamos, vale? Entón, non sei se satisfeito ou non, se o comparamos con risgas, que isto provocou? Isto provocou que aceleráramos as risgas. Mirade, no ano 2014 tramitamos en Santiago 164 risgas, cando todo ese lío que escoitastes aquí. Ahora mismo tiñamos, en decembro, 31 de decembro, 272. Dades-nos conta, multiplicamos tamén as risgas. Ou axudas de emerxencias sociais. Nos tramitamos da nosa ordenanza 157. De emerxencia social, 90. O sea que en emerxencia vamos nos por diante, porque as máis demóranse moito máis. E as nosas non son incompatibles. Elas xogan entón, pois piden para AIS, vai que AIS provee a vivenda, e nos proveemos os electrodomésticos, ou o mobiliario. Vai manexando, vale? Digo porque cousas e efectos que tuvo isto efectivamente moveu todos os servicios sociais. Porque a xente chegábase pensando que había unha oportunidade. Logo, pues, acababa nunha risga, acababa nun AIS, acababa nunha de emerxencia, nun caixe. E moveu un botón. Non é só isto que cando sale pago deles,
só nos llega a 542 personas. Hombre, é logo, porque non quere ver o outro, se vou poñer no próximo lista. Miren riscas. Son 540 os expedientes, non son 540 persoas. Bueno, é a estimación de os expedientes 258, pero persoas que están incorporadas nese expediente 542. Pero risgas, se somáramos tamén as risgas, pois igual estábamos chegando a máis xente sempre cos límites mínimos que temos, que son impresentables. Pero bueno, eu creo que serviu para mover. Constame que o decreto ten textos e márgenes copiados do noso texto. Así de claro. E incorpora tamén a parte, lóxicamente, de desenvolvemento do decreto de risga e a parte de emerxencia social, sabes? Vale? Tamén iso para nós foi ben unificar unha ordenanza e telo todo, bueno, máis ou menos sistematizado e organizado a quen que necesite, bueno, melloras. Obstáculos ao desenvolvemento despois, xa vou acabando, e son as melloras, vale? Mira, obstáculos. Inda a día de hoxe o alcalde levanta un reparo. Cada expediente vai acompañado dun levantamento de reparo. Porque a intervención municipal do Concello de Santiago de Compostela sigue estimando que é unha subvención. Vale? Se é unha subvención, obrigaríanos outra vez a xustificar con facturas documentadas todos os gastos. E imagínense os de alimentación ou os de aloxamento. Nos do aloxamento, damos o complemento do aloxamento todo e lle preguntamos se o gastan nunha pensión, que teñen varias persoas que saliron da rúa e están nunha pensión temporal, se o gastan nunha habitación compartida con un amigo ou nun piso que ten alugado ou da súa propiedade. Vale? Nos non lle preguntamos, vai incluído como a cobertura dos gastos de aloxamento. Vale? Se hai contrato, pois justifícano por aí, e se non justifican que están vivindo nunha habitación compartida ou demais. O manutención non lle pedimos nada, é un informe social. Preguntan aos interventores, e como sei eu que logo está en comer? E dixo a traballadora social, moi ben, moi imposta, porque eu elas empoderan, digo, ao mesmo nivel, e se non fala a concelleira, que pasa que cando eso complícase ya a vida, non a mí, vale? Pero elas sí. Entón dicen, hombre, pois eu sei porque se sigue vindo, porque iso sí, tuvemos que incluir o do seguimento, e montar un programa de apoio. Se sigue vindo, en un morreo, pois é que comer. Claro, como sei eu como estou nesse? Hombre, pois se ven, non morreu, comeu, porque claro, pois gastaba 50 en comida, así mismo. Entón, iso xustificámoslo contra un informe social das necesidades básicas, un informe social de seguimento, que queda no noso departamento. Pero iso sí, cada expediente vai un levantamento, recordando que o alcalde levanta ese recado. Hai que ter vontade política. Nunca mudou o alcalde, nin esta concelleira, nin o grupo municipal, en que eses levantamentos de reparo había que facelos, éramos prioritarios, levantamos outros. Tamén era de obras diversas, por exemplo, casuísticas diversas. Entón, estaría que facelo. Pero tuvemos outro, para mí, máis gravoso, que a asesora jurídica de servicios sociais, xa o manifestou, dice Mora Isabel, na reunións que tuveron de traballo, porque o equipo técnico traballou co equipo da Concellería, bueno, pois advertiu as súas compañeiras que estábamos incurrindo en prevaricación cando, bueno, tramitábamos un expediente ás persoas en situación irregular, ás alertas de que estaban moi máis. Vale? Que a lei de extranxería indicaba moi claramente que eso non se podía facer. Vale. Eso para mí motivou, bueno, a asesoría xurídica, vai, un informe da asesoría xurídica, vale? Entón, cada expediente dera tamén un informe da asesoría xurídica dicindo que temos obrigas ás administracións públicas en dar garantía, que vos acabo de ler, a cobertura de dereitos básicos de saúde e de bienestar para a veciñanza de Compostela. Motivou que eu me reunira con esta, bueno, o asesor xurídico, que é un luxo, bueno, estaba encantado, pero motivou que eu me reunira con ela e lle dixera que era absolutamente grave o que acababa de facer, porque estaba indicando que o Pleno da cidade de Compostela aprobara unha norma que prevaricaba contra a lei de extranxería. Ou que o asesor xurídico que deu visto bo para que aquilo fora a plena e se aprobara, que prevaricábamos. Non só quedou unha conversa absolutamente correcta, pero esta rebaixa de 2 semanas despois, todo ben. Bueno, só pois unha cosa, que este tema de
persoa será asesora de servicios sociais que debería estar pensando como fago eu para que este bom home ou esta boa muller poda vivir dignamente este sector. Claro, esta é a que poñemos a recurrir logo isto das riscas, claro, porque é a que está aí, entendes? É a asesora jurídica, estaba aí antes de nos chegarmos e vai quedar aí, porque, lógicamente, é unha funcionaria. Acabo, horizonte de traballo, temos que simplificar máis, temos que mudar algo a cuestión de incompatibilidades, temos que incrementar cuantías, nos disponemos 1.200.000 euros, ya gastamos 300, 400.000, se temos dinheiro solvente, porque na renda, como completas moito, non é grandes cuantías, ni nada, é asumible, se non é un problema económico, vale? Eu falo do de Compostela. E despois traballamos no horizonte de mudar, teño unha tortura permanente dentro deste mismo capítulo orzamentario, bolsas de comedor para min, bolsas de comedor, actividades extraescolares e material escolar. Creo que é o horizonte onde podemos romper o círculo da pobreza, investir en infancia, en igualdade de oportunidades, como fixeron que a miña xeración, por outra parte, vale? E temos que buscarlle un encaixe aquí, garantista de dereitos e garantista de oportunidade